Moi bo día a todos e a todas, benvidos a este pleno extraordinario do Concello da Coruña, que, como saben, ten como único punto da orde do día a cuestión de confianza vinculada á aprobación dos orzamentos do 2025. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos asiste, medios de comunicación e aqueles que nos siguen dende a tribuna de convidados e tamén a través do streaming. Como saben, no funcionamento habitual deste pleno habitualmente desenvolvo as funcións de presidencia únicamente, deixando o protagonismo aos voceiros dos grupos e tamén ao resto de concelleiros e concelleiras, pero hoxe vou facer unha excepción. Penso que o que fago habitualmente é o correcto, así foi e así seguirá sendo, pero dado que a presidencia ten dereito a intervir sin limitación de tempo, pois, dada a excepcionalidade formal desta sesión, quero dirixirme ao inicio ao Salón de Plenos e á cidadanía da Coruña. Ser alcaldesa da Coruña é a maior honra posible, é un orgullo e unha responsabilidade inmensa que teño desempeñando o cargo de alcaldesa dunha cidade única, dunha cidade que é faro de modernidade de Galicia e que os aquí presentes temos a honra de representar. Só asumindo este feito poderemos estar todos á altura do labor encomendado que adopta todo o seu sentido cara a fora, cara a cidade e non cara a dentro. A Coruña democráticamente confiou nesta corporación, igual que nas anteriores, e partindo dese mandato da cidadanía tiven a honra e a satisfacción de ser investida alcaldesa en dúas ocasións. A cidade confiou en todos e todas os que nos sentamos neste salón. E eu, desde o primeiro día que accedín ao Palacio de María Pita, fíxeno con un obxectivo, e era que a cidadanía volvera a confiar no Concello, que a maquinaria municipal se puxera outra vez en marcha e a disposición do dinamismo histórico da Coruña despois de 8 anos de parálise e de burbulla. Con modestia, pero sen complexos, podo afirmar que hoxe a Coruña está mellor que en 2019, que recuperou a vitalidade e a ambición que caracterizaba a esta cidade, aínda que quede moito traballo por facer, pero imos no bo camiño, imos cara adiante e a Coruña avanza. Máis alá das lexítimas diferencias políticas, creo que sendo obxectivos non hai unha soa persoa nesta Cámara que poida afirmar que a Coruña está hoxe peor que hai 6 anos cando cheguei á alcaldía. Obviamente, seguimos tendo retos por diante, retos importantísimos, como é, por exemplo, a vivenda. Pero a situación da cidade, no que depende do impulso municipal, é mellor que hai 6 anos. Non son amiga do triunfalismo, pero tampouco me gusta minusvalorar a cidade. A min poden criticarme dende o respeto o que queiran, é lexítimo que todos os grupos teñan consideracións diferentes sobre como xestionar a cidade. Mais o que pode ocurrir, nalgún caso, e ademais está ocorrendo, é que por atacarme a min, o que se acaba facendo é falar mal da cidade. E para min, e para todos, o único que nos debería importar é o progreso da Coruña, o progreso da urbe, e non centrarnos en cuitas de curto percorrido que non levan a nada, deixando a un lado o relevante. Este goberno que eu presido e eu personalmente como alcaldesa confiamos na cidade,
na súa totalidade. Non diferenciamos entre os nosos e os alleos, se votaron unha cousa ou votaron outra, porque todos formamos parte do mesmo. Pode soar obvio, pode soar a perogrullada, pero hai que recordalo porque non sempre foi así. Durante gran parte da década pasada isto non ocurría. E hoxe, como consecuencia da nosa vontade persoal e política, ese capítulo xa o pasamos. Agora escoitamos dentro e fora, debatimos dentro e fora, cada forza dende as súas posicións, pero sempre con respeto ao adversario político. Traballamos para todos os veciños, sexan quen sexan, vivan donde vivan e votasen o que votasen. E deste xeito, dende a legitimidade democrática, o Goberno aposta polo ben común. Insisto bastante no da legitimidade democrática porque hai quen pretende transmitir un día sí e outro tamén que este non é un goberno lexítimo porque non é o da lista máis votada. Moito ollo con eses discursos que cuestionan os mecanismos democráticos dos que nos dotamos a partir da Constitución do ano 78, e moito ollo con eses discursos que permanentemente cuestionan eses mecanismos e que poden levar a totalitarismos como os que vemos ao outro lado do Atlántico, por exemplo, onde se denosta a representación política e os mecanismos democráticos. No que sí creo que pode haber certa unanimidade é en coincidir neste pleno que a Coruña é o motor social, económico e cultural de Galicia. Non só pola súa historia magnífica, senón tamén polo papel que está desempeñando no presente. Esa referencialidade actual que ten a Coruña non cae do aire, nin cae das árbores. Hai moito traballo detrás, a moitas bandas. En o que a mí respecta, os obxectivos de defensa da cidade, de traballo pola cidade, están moi por riba doutros tipos de obxectivos personales ou partidistas. Evidentemente, someterme a cuestión de confianza non era o meu obxectivo, o galla as cousas tiveran transcurrido de outro xeito, pero estou convencida de que con vontade se poderán reconducir e o conseguiremos en breve. Pero tamén teño claro que esa incomodidade puntual que poida sentir eu recorrendo a esta ferramenta legal impórtame ben pouco se serve para impedir que se bloquee a cidade, se serve para aprobar uns orzamentos expansivos e sociais que garanten que a Coruña vai seguir avanzando. Porque o meu labor como alcaldesa é facer o que a cidade precisa. Estou aquí únicamente para facer iso, para traballar pola cidade facendo política progresista que non é outra que a de progreso que fai avanzarmos xuntos. Sabemos todos cal é o envoltorio formal desta sesión, tamén sabemos cal é o seu obxectivo real, que é proporcionar á Coruña duns orzamentos. En todo caso, vou recoller unhas preguntas que se facían no pleno do pasado xoves e que quero que reflexionen os que teñen a responsabilidade de votar hoxe aquí. Si ten sentido votar en contra de investir 53 millóns de euros nos barrios. Si ten sentido votar en contra, por exemplo, da renovación dos nosos recintos culturais, en contra de incrementar o orzamento en benestar social en un 4,5%, en contra da dinamización económica dos grandes proxectos de cidade, porque iso é o que se vai votar hoxe aquí. Iso é o que está sobre a mesa. O Goberno ten claro que non. Con todo, evidentemente a resposta a estas cuestións non nos corresponde a nós, correspóndelle a outros totalmente legitimados para decidir no sentido que queiran. Pero, permítanme que sexa moi clara neste punto, hoxe é día para confiar na cidade, non para xestos totalmente improductivos. Porque tamén saben que, aínda que desexo o contrario, se sae rexeitada esta cuestión de confianza, non hai ningunha posibilidade de formar un goberno alternativo. Así o dixo o Bloque Nacionalista Galego. E non a hai, porque tampouco existe alternativa. O único froito do resultado de hoxe será facerlle perder a Coruña un mes. Algo que comprenderán que non me vai afectar a min personalmente, pero que a quen afecta
e aos veciños e veciñas. Veciños e veciñas desta cidade que, por certo, cada vez somos máis, xa pasamos desa simbólica cifra dos 250.000 e, ademais, tamén temos unha cifra de rexistros mínimos de desemprego como nunca tivéramos. Esos son datos inapelables, números que explican que esta cidade está mellor e que esta cidade crece, avanza e ese avance é real. Polo tanto, en situacións así, creo que os frenazos non son o axeitado e, polo tanto, apelo unha vez máis á súa responsabilidade coa cidade para a aprobación duns orzamentos que nos permitirán seguir crecendo e seguir avanzando. Agora sí, iniciamos o turno de debate dos portavoces. Señor Jorquera, polo BNG, ten a palabra para a primeira quenda. Serán 8 minutos. Traten de controlar os tempos e a segunda quenda de 4. Cando queira, señor Jorquera. Ben, bo día. Como é habitual, comezo saudando o público que estea seguindo este pleno, persoal do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e os membros da corporación. Señora alcaldesa, comezo anunciando que o BNG non vai votar a favor desta cuestión de confianza. Vostede perdeu a nosa confianza polos múltiples incumprimentos dos compromisos contraídos co BNG, plasmados no acordo de investidura e no acordo orzamentario para o ano 2024 e dos que xa din conta no debate da aprobación inicial dos orzamentos. Os cidadáns da Coruña, nas eleccións locais de 2023, atribuíronlle ao BNG un papel clave nesta corporación. Estamos na oposición, correspóndenos exercer un labor de control e fiscalización da acción do Goberno, acompañada da presentación de propostas e iniciativas para contribuir a darlle impulso á política municipal, pero os cidadáns atribuíronlle ao BNG un papel decisivo na conformación de maiorías. Por iso, para asegurar a gobernabilidade da cidade, pídennos que teñamos disposición a chegar a acordos se estes acordos son positivos para a cidade e a maioría dos cidadáns. Así o fixemos e así o seguiremos facendo. Pero tamén nos piden que os acordos non se convertan en papel mollado, que sexamos firmes e exixentes para que os acordos se cumpran. E iso é o que agora estamos facendo. Presenta vostede unha cuestión de confianza vencellada á aprobación duns novos orzamentos para 2025. No caso de perder a cuestión de confianza, a oposición dispón de 30 días para presentar unha moción de censura. E de non prosperar a moción de censura, os orzamentos resultarán aprobados. Por tanto, sabemos que a previsível consecuencia do proceso que agora se inicia é que en 2025 o Concello terá os orzamentos que desexa o Goberno local, pero non será co noso apoio. Se ao final saen aprobados, haberá quen diga: para esta viaxe non facían falta alforxas. Mais sabe vostede que a cuestión de confianza é un mecanismo excepcional. Só se pode presentar vencellada a uns poucos asuntos taxados por lei, non se pode presentar máis dunha cuestión de confianza ao ano e tampouco se pode presentar unha cuestión de confianza no último ano de mandato. É dicir, durante todo o mandato non se poden presentar máis de dúas. Que vai facer o goberno local? Seguir gobernando como se tivese maioría absoluta e, en consecuencia, expoñerse nos máis de 2 anos que quedan de mandato a continuas derrotas? Ou tomar nota, rectificar, asumir que está en minoría, ter disposición ao diálogo e, por suposto, cumplir o pactado? Porque un dos motivos polos cales perdeu a nosa confianza é porque goberna vostede como se non fose consciente de que non só non ten maioría, senón de que nin tan sequera a súa lista foi a máis votada das eleccións. Vostede resultou electa alcaldesa froito dun pacto, por suposto, lexítimo, claro que é vostede unha alcaldesa elexida lexítimamente, pero non esqueza nunca vostede que foi electa alcaldesa froito dun pacto.
Por tanto, o mínimo exixible é o cumprimento do pactado. Eso é o mínimo exixible, o cumprimento do pactado. Porque eso é o que adopta vostede de legitimidade, non tivo a confianza mayoritaria dos coruñeses. Por iso, pedímoslle unha rectificación, non só a hora de cumprir o pactado, senón tamén no xeito de gobernar. A apelación ao diálogo non pode ser un simple eslogan. É normal que os grupos de oposición coñecésemos pola prensa os seus plans para as xubias, ou a candidatura da Coruña para ser unha das múltiples sedes do Mundial 2030, porque a día de hoxe seguimos sin coñecer as características do proxecto, peso importante compromiso de gasto que comportará para o Concello da Coruña. É normal que a principal queixa que nos trasladan moitas asociacións e entidades é que cando queren falar co goberno local a resposta máis habitual sexa o non sabe, non contesta, porque a falta de diálogo é extensível a súa relación co tecido social. Que este ano non houvese orzamentos participativos e a parálise dos consellos municipais de participación son un claro exemplo. E ese diálogo co tecido social non se consegue simplemente creando oficinas de atención cidadá en todos os distritos. É unha cuestión de sensibilidade, de cultura política. E contéstenos vostede, señora alcaldesa. Vostede practicou sistemáticamente o diálogo co resto dos grupos da corporación, porque vostede é quen preside a corporación. Tamén ten que preocuparse do día a día desta corporación e dialogar cos grupos da corporación. Vostede e o seu goberno teñen que correxir certa atitude de autocomplacencia e acomodación, porque a consecuencia é a parálise, a lentitude de funcionamento e a falta de impulso. Ten e teñen que estar máis a pé de obra, porque do contrario a consecuencia é a desatención ás cuestións do día a día, porque a Coruña tamén se construe atendendo a cuestións do día a día. Non é de recibo que moitos servizos municipais se sigan prestando en precario porque os contratos caducaron e que non haxa previsión reais de cando se vai resolver esta situación. Non son de recibo os déficits evidentes na limpeza e no mantemento, a desatención a barrios. Non é de recibo que mentre se presume de cidade bimundialista ou mentre se fan hipérboles disparatadas como comparar a coller como moito 3 ou 4 partidos do Mundial con ser sede dunhas Olimpiadas, moitas instalacións deportivas municipais estean en cambio nunha situación lamentável. Non é de recibo que mentre se fantasea cun grande recinto multiusos en San Diego siga habendo goteiras no Palacio da Ópera ou no Fórum e haxa déficits evidentes no mantemento de moitos recintos culturais. Non é de recibo que sistemáticamente se pretenda suplir a desatención ao día a día con declaracións pomposas e grandilocuentes, nin que a vocación de acoller grandes eventos supla a falta de atención á cultura e ao deporte de base. Menos eslogans rimbombantes e máis realidades, menos retórica e máis práctica e feitos. Iso é o que lle pedimos, señora alcaldesa. Falando o seu goberno como impulsor da segunda grande modernización. Agardamos que a herdanza non sexa a que nos deixou a que, segundo vostedes, foi a primeira. Aí está o convenio do cárcere, que facía que tivésemos que pagar pola devolución en ruínas dun edificio que era noso. Aí están os convenios do Porto, que aínda pesan como unha lousa por contemplar uns aproveitamentos urbanísticos totalmente desmedidos en terreos de titularidade pública. Aí está o que pasou coas indemnizacións polas expropiacións na contorna do Castro del Viña, o que aconteceu con Someso, co edificio de Fenosa, o €500.000 ao ano que durante moito tempo tivemos que pagar polo déficit do tranvía, o elevador do Monte de San Pedro que leva máis dun ano sen funcionar. Aí está o Palacio da Ópera deteriorado mentre a concesionaria dunha instalación municipal non asume o mantemento e o Concello ten que pagar unha importante cantidade anual polo uso dun recinto que é seu. Aí está o modelo concesional do transporte. Xa vou concluindo, señora alcaldesa. Aí está o modelo concesional do transporte público urbano que fai que canto máis éxito teña o bus, canto máis se use o Concello máis teña que pagar.
e xa era así antes de que se aprobase o actual sistema de subvencións ao transporte, en definitiva, a lista de peaxes que aínda ten que pagar o Concello é case interminável. Porque estamos de acordo en que hai que ser ambiciosos, pensar a Coruña en grande. Estamos de acordo total e absolutamente, e por iso pedimos que non se envolva na bandeira da Coruña a hora de enfrentar este debate, porque queremos construir unha Coruña en grande todos. Mas pensar a Coruña en grande non é ter aires de grandeza. Ao contrario, os aires de grandeza son propios máis ben de quen ten complexos, de quen non ten orgullo do propio, do que non e por iso busca a imitación. Nin a Coruña vai albergar os Xogos Olímpicos de Barcelona, nin para promocionar a nosa cidade, a Coruña necesita presentarse como Madrid do Norte. Nin o é, nin falta que fai. Completarei a miña intervención na segunda quenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Excedeu 1 minuto 55 o tempo establecido. Señor Lorenzo, por o Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas los que están presentes en el público y también los que nos siguen por streaming. La verdad que yo tenía preparado un discurso, pero a la vista de sus intervenciones tengo que cambiarlo. Primero porque, señor Jorquera, asumo totalmente lo que usted ha dicho. O sea, me ha usted pisado parte del discurso, que son las numerosas críticas que se pueden hacer a este gobierno municipal. Pero más me llamó la atención, sin duda, fue la intervención de la señora alcaldesa, ¿no? Yo creo que cuando hablaba, que decía que lo hacía con modestia, pero sin complejos, yo eso lo entiendo como con soberbia. Porque aquí lo que se está diciendo es que no se corresponde para nada con la realidad. Desde luego, si esto fuera una película de cine, cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Mire, señora alcaldesa, nosotros no hablamos mal de la ciudad, nosotros hablamos mal de usted, de su forma de gobernar y que tiene su gobierno. O sea, no confunda usted la ciudad con su persona. Nosotros lo único que estamos haciendo es la fiscalización, por supuesto, de la labor que tenemos que hacer como oposición. Y estamos fiscalizando la labor del gobierno. Pero nada de lo que he oído hasta ahora me sonó distinto a lo que otras veces. Ustedes siempre son de grandes anuncios de la política del boya, siempre van a hacer y nunca hacen nada. Llevamos escuchando el mismo discurso desde hace 5 años. Y le voy a recordar una cosa, se lo dijo también el señor Jorquera. Yo no pongo en duda su legitimidad ni su legalidad. Solamente le recuerdo que usted gobierna en minoría, que se le olvida. Y como gobierna en minoría, por eso en este momento estamos en esta situación. Pero vamos a hablar un poco de por qué estamos aquí y a dónde vamos a llegar. Estamos aquí, en primer lugar, por 2 razones. Una, porque no se aprobaron los presupuestos. Pero, en primer lugar, lo que no se aprobó, que hay que recordarlo, es la enmienda que presentó el Partido Popular. Nosotros hicimos aportaciones a las partidas presupuestarias e hicimos aportaciones para que se cambiaran las bases. Estas bases que quieren recortar la fiscalización de este pleno al gobierno municipal. Respecto a esto, por supuesto, el Partido Socialista votó en contra y también, señores del bloque, ustedes votaron en contra frente a la enmienda que presentó el Partido Popular. Y sin embargo, ustedes también quieren recordarles que no recuerdo yo que presentaran ninguna enmienda a esos presupuestos. Pero es más, después hubo una segunda votación donde se presentaron los presupuestos, la aprobación inicial, y también, por supuesto, fue rechazado por el Bloque Nacionalista y por el Partido Popular. Esto dio lugar a que estemos ahora en esta situación. Cuando nosotros presentamos la enmienda, con aquellas propuestas, tanto a los presupuestos como a las bases, yo no les escuché a ustedes ningún argumento de por qué no estaban de acuerdo con la enmienda del Partido Popular. No les escuché. Sin embargo, nosotros hemos argumentado por qué nos oponíamos a las cuentas, a los presupuestos presentados por el Partido Socialista. Nosotros nos oponíamos, primero, porque no aprobaban nuestra enmienda, que intentaba mejorar los presupuestos. Nos oponíamos porque pensábamos que había una trampa dentro de los presupuestos con ese cambio de bases, que no sea que viene este cambio de bases en la ejecución del presupuesto 5 años después.
Nos oponíamos porque había un informe del interventor que nos decía claramente que los ingresos estaban inflados en más de 29 millones, que la deuda se disparaba a 146 millones y que había un déficit de más de 30 millones que obligaba incluso a hacer un plan de ajuste. Nos oponíamos también porque había recortes sociales, que ya hemos anunciado. Nos oponíamos también porque había abandono de los barrios, se rebajaban las aportaciones a los barrios, las inversiones en los barrios casi en un 23%. También nos oponíamos porque decíamos que había otros anuncios, había muchos anuncios que se repetían año tras año. Ya digo, nosotros dijimos todo eso, y por eso nos supusimos a estos presupuestos y por eso hicimos esas mejoras al presupuesto que ustedes no tuvieron en cuenta. Los señores del bloque, a la segunda votación, por supuesto, hicieron una intervención tremendamente dura, tremendamente crítica, a la altura de la dureza y de la crítica que han hecho también hoy en este pleno. ¿Y dónde nos encontramos? ¿Dónde nos encontramos? Nos encontramos que la alcaldesa nos pide una moción de confianza. ¿Y por qué tendremos nosotros que confiar en la alcaldesa? ¿Por qué tenemos que nosotros que confiar en este gobierno municipal? Yo confiaría en este gobierno municipal, como usted bien dice, si ese gobierno municipal atendiera las peticiones de los vecinos. Si usted, señor Jorquera, se quejaba de esa falta de diálogo, menos mal que no solamente es el Partido Popular quien lo denuncia, sino que somos todas las fuerzas políticas presentes en este pleno que denunciamos esa falta de diálogo y esa falta de inversión que tiene este gobierno municipal en los barrios, que alcanza en estos últimos 5 años más de 300 millones de euros. También denunciábamos esa falta de diálogo que se traduce incluso con la oposición, que somos el Partido Popular, y ustedes, que son sus socios de gobierno. Falta de diálogo que llega incluso a que no nos saludemos ni siquiera al entrar en este pleno. También nosotros pedimos la baja de impuestos. ¿Por qué se le están subiendo los impuestos a todos los ciudadanos de La Coruña un 3% cuando no son capaces ustedes ni siquiera de ejecutar lo recaudado? Cuando estamos en un momento de presión fiscal tremenda en este país, con 35% de cada 100 euros de cada familia se van en pagar impuestos, que se aumentan los sueldos, pero la gente cobra menos porque le hace más retenciones en el IRPF y tiene menos poder adquisitivo por culpa de la inflación. También no podemos votar ni darle la confianza a la alcaldesa por los recortes sociales. Más de 600 niños se quedaron sin becas comedor y ustedes no han modificado el presupuesto para que esto no ocurriera así. Por supuesto, nos habla de la vivienda, que hay que incluso quitarla de la agenda política. ¿Cuál fue el plan de vivienda que ha tenido este concello durante los últimos 5 años? Estamos esperando desde el año 2019 por el edificio de Susán, que creo que el otro día querían colocar la primera piedra. Tampoco voy a confiar en una alcaldesa que vende los barrios a un fondo de inversión extranjera, sin conocimiento del Pleno, y firma un convenio sin encomendarse a Dios y al diablo, y sin dar explicaciones del porqué de eso. Yo nunca voy a dar la confianza a las personas, a los políticos que hagan esas cosas. Ya digo que no apuestan por la seguridad de esta ciudad, por la falta de policía de barrio. Aquella alcaldesa que no apuesta por la renovación de las estaciones deportivas, ya no digamos los convenios nominativos que están actualizados desde hace años. Y por supuesto lo que usted también denunció, la falta de contratos. ¿Cuántos contratos hay en este momento en este ayuntamiento cuya concesión está caducada y llevamos así años y años? Pero, señora alcaldesa, usted no cumple los compromisos, ni siquiera los compromisos que se aprueban democráticamente en este pleno. Hemos aprobado muchas mociones, 28 presentadas por el Partido Popular, 22 se aprobaron por unanimidad, con el acuerdo de ustedes. Hasta el día de hoy no sabemos nada de esas mociones que se hayan cumplido. Y ya no digamos, como denunció el señor Jorquera, pues los acuerdos que tomaron ustedes para el pacto de investidura. Pues hasta el día de hoy, como usted denunció en este acto, pues ustedes no cumplen. Ante una alcaldesa que incumple con todos, que incumple con el gobierno, que incumple con socios de gobierno, que no ejecuta el presupuesto, nosotros no podemos darle la moción de confianza. Y a mí me llama mucho la atención, señor Jorquera, oír su lamento en este pleno, todo lo que usted está denunciando, y me pregunta es qué está usted haciendo para que todo esto se acabe. Porque usted, como usted dijo, la democracia la ha puesto en una posición que decide usted. Es usted quien decide quién es el alcalde de esta ciudad. Nosotros no tenemos la mayoría, es verdad, tenemos la mayoría de la confianza de los ciudadanos coruñeses, fuimos la fuerza más votada. Usted, con esa minoría de 4 concejales, tiene usted la fuerza suficiente de decidir quién es el alcalde de esta ciudad. Y después de esta crítica que usted ha hecho hoy aquí, ¿va usted a seguir permitiendo que sea la señora Inés Rey alcaldesa de esta ciudad?
Porque a mí de nada vale decir toda esta crítica, toda esta denuncia que está haciendo, toda esta falta de respeto que tienen al pacto que ustedes firmaron, que no cumplen y que usted se siente engañado. Pero usted no está haciendo nada para que esto cambie. Por lo tanto, usted tiene una gran responsabilidad. Ya digo, esto es el pleno donde se nos pide la confianza, donde la alcaldesa pide una confianza que tiene que solicitar porque gobierna en minoría, algo que se le olvida muchas veces. Y nadie, por supuesto, pone en duda su legitimidad y su legalidad. Pero no habla con nadie y la ciudad va mal. Yo todo esto que dijo la alcaldesa, toda esta película de ciencia ficción que nos cuenta de cómo va la ciudad y la ambición de la ciudad, yo estoy totalmente de acuerdo. Esos son los deseos. Pero los deseos hay que convertirlos en realidad. Y la realidad vemos que es totalmente en contra. Tenemos una ciudad totalmente abandonada, tenemos una ciudad donde no se tiene en consideración a los barrios, pero tenemos una ciudad y sobre todo un gobierno que no es capaz ni siquiera de ejecutar el presupuesto. No es capaz ni siquiera de cumplir su palabra. Por eso nos da igual, en el fondo, que haya o no presupuesto, porque haya el presupuesto que haya, mejorado como pretendió el Partido Popular, o que a partir de hoy se pueda aprobar en un futuro, porque si ustedes no cambian de opinión no va a haber moción de censura. El problema de este presupuesto no es el presupuesto en sí mismo. El problema de este presupuesto es que hay un gobierno municipal que no es capaz de ejecutarlo. Hay un gobierno municipal que ha demostrado con creces su ineptitud para gobernar esta ciudad. Muchas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. 2 minutos 10 de exceso. Señor Laje, polo Goberno Municipal, ten a palabra. Grazas. Bo día, señora alcaldesa, bo día a todos e a todas. Bueno, creo que estamos diante dun pleno importante que ten relevancia para a cidade e ten relevancia fundamentalmente porque se ven dous modelos, ou mellor dito, vese por unha banda un proxecto de cidade que é o que encarna a nosa alcaldesa Inés Rei e o seu goberno, e enfrente o que se ve é que non hai nada. Por que digo isto? Pois non hai nada porque non existe unha alternativa. Si despois de escoitar os parlamentos dos voceiros que aquí se expresaron, recapitulamos, botamos unha ollada, con que nos quedaríamos? Porque un sempre se queda con un par de ideas. Señor Jorquera, a súa idea quedou clara. Vostede considera, e o seu grupo, que non houbo un cumprimento axeitado do acordo que temos co BNG. Tomamos nota, xa llo dixen no debate do orzamento. Creo que estamos facendo non só un esforzo, creo que estamos facendo unha tarefa de entendemento e de diálogo, que é permanente. E eu agardo que despois de hoxe se poidan intensificar esas conversacións e se sexamos capaces de volver á mesa de diálogo co BNG para que siga dando froitos, como dou, por certo, no mesmo pleno de orzamentos, onde aprobamos inicialmente a ordenanza reguladora de vivendas de uso turístico. Por lo tanto, tamén hai unha certa exageración, non vou a decir, non se me entenda mal, simulación. Pero temos chegado a moitos acordos e podo entender que se poño o acento naquelas cuestións que aínda non se cumpliron. Agora ben, estamos nun momento do mandato no que superamos o 50% de cumprimento dos asuntos que temos acordados co BNG e estou seguro que de aquí ao ano 27 estaremos en condicións de cumprir o conxunto do acordo. Por lo tanto, poderíamos decir que vostede formula unha crítica lexítima como grupo da oposición que ten acordos e discrepancias co goberno municipal, grupo político co cal chegamos a un acordo para a investidura e elección da nosa alcaldesa, que tal, como explicou ela na súa intervención, non só é que sexa un goberno lexítimo, é que fundamentase
no que manifestaron os cidadáns no 2023. Pero, vamos a decirlo todo, alternativa non se veu. O que se veu é unha crítica, diría eu, constructiva, dura, pero constructiva, por parte de alguén con un nivel político creo que recoñecible e recoñecido. Bueno, espero que con isto, digo yo sempre, señor Jorquera, non lle genere ninguna dificultade, porque parece que na política hai que falar mal do adversario. Eu creo que o que hai é que estar á altura dos debates que se dan. Enfrente está o Partido Popular. Señor Lorenzo, vostede empezou dicindo, se fuese unha película de cine, quedámonos en esa profundización nos coñecementos cinéfilos, fixo un apunte con unha peliculiña, e despois dixo que estábamos aquí por dos razones. As razóns ainda non lles escoitamos hoxe. O que sí quedou claro, despois de escoitalo a vostede 10 minutos e 10 segundos, foi que non hai unha soa alternativa ás políticas do goberno de Inés Rei. E explícollo con detemento. Vostede fixo aquí un batiburrillo onde mezclou un pouco de todo, pero ao final, calquera cidadán que o escoita vostede, con que se queda? Co que legitimamente o Partido Popular está en contra das políticas do goberno de Inés Rei. Son políticas progresistas, políticas que defende o Partido Socialista. Ata aí, creo que todo dentro do razonable. Pero non hai máis. Podíase chamar Miguel Lorenzo ou Juan López. É igual. Que lle ofrecen vostedes a esta cidade? Cal é o proxecto alternativo que hai? Por iso digo, e remato a explicación, frente ao goberno de Inés Rei non hai alternativa. A alternativa, señor Lorenzo, sería saber cales son as súas propostas en términos de equipamentos, en términos de instalacións deportivas, en términos de recintos culturais, en términos de atención aos barrios. Dixo vostede no pleno pasado que, bueno, que non lle parecía mal o da rede de atención cidadá, as oficinas de atención cidadá, que este goberno vai a crear antes de que remate o ano a primeira oficina e así sucesivamente no 2026. Tampouco lle parecía mal ao señor Jorquera. Quédanse no matiz. Cantas veces foi a alcaldesa a visitar o barrio dos Rosales ou cantas veces foi a Elviña? Cantas veces estuvo en Catro Camiños ou cantas veces en Pedralonga? Bueno, está ben. Cumplen a súa función de oposición. Ahora, enfrente non hai nada. Enfrente non hai absolutamente nada. E esta é a mellor evidencia. Non hai nada porque vostede volveu aquí a falar de unha enmienda. De verdade que están desconectados da realidade. Vostede cree que lle importa algo aos cidadáns a súa enmienda? O que é unha enmienda á totalidade, se nos fixéramos o que fai o Partido Popular noutros sitios, teríamos que estarlle facendo oposición a la oposición. E perda cuidado que non íamos a facer. Eu non o vou a despistar. Creo que deben de seguir por ese camiño. A verdade é que cando dicen nos oponemos porque hai recortes. Mire, eu creo que o primeiro é ler o orzamento, é entendelo. Eu podía discrepar da señora Rosa Gallego. Ahora, o que non lle discutía era a súa competencia, profesionalidade e coñecemento do orzamento. O orzamento en gasto social, é dicir, na atención aos maiores, a diversidade, as políticas de igualdade, as políticas de benestar. Neste orzamento medra un 4,5%. Canto medra o orzamento? O 1,1%. É dicir, explícollo, de 375 millóns do 2024, este orzamento medra a 379 millóns. Que significa iso? Significa que se aposta máis polo gasto social. E vostede dirá, bueno, se sube o gasto social, que é o que diminúe? Diminúe o capítulo 3. Señor Lorenzo, mire para min, sabe o que é o capítulo 3? O capítulo 3 son os gastos financeiros. E os gastos financeiros neste orzamento baixa. Vostede está en contra de que baixen os gastos financeiros? Pois me imagino que, como calquera membro da corporación, estará a favor. A pregunta é, vostede sabe
Cales son as inversións que se fan neste concello? Ou o seu é un chau-chau? Fala e xa está. Mire, no ano 2023 houbo o récord de investimento neste concello. Non o digo eu, dino as cifras oficiais. 49.181.703. E as cifras deste ano 2024, que aínda non se deron a coñecer, as vou a dar a coñecer hoxe. Concretamente, 44.500.000 euros. En capítulo 6, 29.954.000 e en capítulo 7, 14.491.000. Isto que significa? Significa que hai que saber, cando se fala de investimentos, de que se está a falar. Cando vostede dice, deixaron sin invertir non sei cantos millóns. Bueno, a seguinte millor cifra de investimento nesta cidade foi a do 2015, que vostede debería de coñecela porque formaba parte dese goberno. Foi de 37.887.000. A seguinte millor, o 2023 e o 2024, foi a do 2015. A media dos últimos 10 anos é de 27.992.715. A media. E a media deste goberno, señor Lorenzo, en 5 anos é de 33.370.053. A pregunta é, por que van a someter os cidadáns a un retraso de casi un mes e medio no orzamento? E remato, señora alcaldesa. Esa é a pregunta. Pasado o mes, hai unha aprobación e unha fase de alegacións, dado que hai un proceso participativo, artículo 170 da Lei de Facendas Locais. Polo tanto, os que decían que estaban moi preocupados de que as entidades tiveran a tempo recursos, veñen aquí, non sei, decía un que era a facer un teatrillo. Eu non sei se fan teatrillo ou non fan teatrillo. O que sei é que son vostedes os que, sabendo que non vai haber goberno alternativo, deciden que o orzamento, en vez de que entre en vigor un mes e medio antes, entre un mes e medio despois. Señor Lorenzo, vostede decía no pleno pasado que se estaban suicidando. Eu non creo que se estén suicidando. Eu o que creo é que non están pensando nos intereses desta cidade. E o que queda de manifesto hoxe, unha vez máis, é que non hai alternativa a Inés Rei. O que hai son críticas administrativas, ausencia de proxecto alternativo e, desde logo, falta solidez, consistencia e ter algo que decirle á cidade. Parece que a vostedes les gustaría... Señor Laje, ten que rematar. Remato. Parece que a vostedes les gustaría que as cousas fosen mal. E as cousas van ben e poden ir millor. E hai que ter unha visión constructiva. Señor Jorquera, síguelles molestando a primeira modernización. A primeira modernización desta cidade a fixo o Partido Socialista. Habrá erros, pero creo que é indiscutible para a maioría de coruñeses que a primeira modernización é para sentirnos orgullosos. E a segunda, creo que da man de Inés Rei, vai a ser unha gran modernización desta cidade. Súmense, xa foron os do non cando se opuseron ao porto exterior. E hoxe estamos a falar da transformación da fachada marítima porque houve alguén que foi capaz de ver o futuro. Polo tanto, non sexan os do non, sexan os do sí, porque a man está tendida para que construyamos cousas conxuntamente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. 3 minutos 40, Señor Laje, sigue en cabeza. Señor Jorquera, o seu turno de peche. Grazas, señor Lorenzo, con todo o agarimo vexo os desconcertados. Vin os desconcertados e así o manifestei no debate dos orzamentos. Din estar en contra dos orzamentos e presentan unha emenda que de aceptarse tería como consecuencia a aprobación dos orzamentos e acusaron o BNG de comparsa do goberno local e ao mesmo tempo dixeron que era o BNG quen estaba impoñendo a xenda da cidade. Mire, vostede di que non propiciamos un cambio de situación, pese a que digamos que perdeu a confianza a alcaldesa. O problema é que tampouco confiamos en vostede. Digo yo con todo o respeto que me merece. Permítame que resuma porque non imos asinar unha moción de censura con vostedes. O BNG está a favor da potenciación do transporte público.
Non como o goberno do PP no Concello da Coruña, que durante o mandato de Carlos Negreira o primeiro que fixo foi cargarse o carril bus e o plan de mobilidade. O BNG está a favor dun urbanismo sostíbel, de calidade, a escala humana e que protexe ao público. Non como o goberno do PP durante o mandato do señor Carlos Negreira, que o que fixo foi aumentar a edificabilidade nas percebeiras, na canteira de Durmideiras, eliminar o Boulevard de Oza e dar o cambiazo no Pepri para que a Solana e o Hotel Finisterre pasasen de solo dotacional público a solo dotacional privado. O BNG quere fortalecer as políticas sociais, non como fixo o PP, que centralizou os servizos sociais e eliminou as políticas de mocidade e igualdade impulsadas polo goberno bipartito anterior, excluiu os nenos con diversidade funcional dos campamentos municipais e tiña como grande preocupación multar de xeito reiterado as persoas nixerianas que vendían panos de papel nos semáforos. O BNG quere poñer os barrios no centro, non como fixo o PP, que concentrou todo o investimento no centro, mentre desatendía os barrios. E iso sí, subía taxas e prezos públicos, porque vostedes subiron taxas e prezos públicos. O BNG está a favor dun Estado laico, de separación entre poderes públicos e confesións religiosas, non como fixo o PP, que pagou con cartos públicos os costaleiros da Semana Santa. O BNG está a favor da memoria histórica, non como o PP, que defendeu a Millán Astray como coruñés de pro. O BNG está orgulloso da nosa cultura e do noso idioma. En cambio, para a concelleira de Cultura do goberno do PP, a señora Ana Fernández, había que cambiar as festas da Coruña porque eran demasiado gallegas. Lo importante es que para que te interese la cultura tienes que entenderla y para eso tiene que estar en un idioma que entiendas. A señora Ana Fernández dixe todo isto en 4 anos e así poderíamos seguir. Pero non hai que remontarse ao mandato do señor Negreira. Neste mesmo mandato suspendéronse as licenzas nas percebeiras ca súa oposición. Aprobouse a regulación dos pisos turísticos sen o seu apoio. A Coruña está dando pasos para que sexa declarada mercado extensionado en materia de vivenda sen o seu apoio. Para o BNG, a vivenda é un dereito. Para vostedes é unha oportunidade de negocio. Señor Lorenzo, isto non é só ideoloxía, como está dicindo vostede nas distintas entrevistas que está concedendo. Isto son dúas formas moi distintas de entender a cidade. Esa é a razón por que non imos suscribir unha moción de censura con vostedes. Señor Laje, primeiro pídolle que actualice o argumentario. En segundo lugar, en canto a se hai alternativa, é discutível. Eu o que non vou facer é aproveitar este debate para desgranar todo o programa alternativo do BNG, e o BNG non ten nestes momentos, nesta corporación, os concelleiros suficientes para promover unha moción de censura por sí mesmo con candidato alternativo. O que non imos facer, desde logo, é o que se anunciou que van facer PP, PSOE e Noutes. Eso non o vai facer o BNG na Coruña. Pero, en calquera caso, reitero algo que xa dixen no debate de aprobación inicial dos orzamentos. Son consciente de que o Grupo Municipal do PSDG-PSOE está facendo algúns esforzos para reconducir a relación co BNG. E acabo de poñer algúns exemplos, caso da suspensión da licenza das percebeiras, a ordenanza reguladora dos pisos turísticos ou a tramitación para que a Coruña poida ser declarada mercado tensionado en materia de vivendas. Pero sabe vostede que todos estes esforzos iniciáronse con moito retraso e recurrindo ao refraneiro popular cando vostedes comezaron a verlle as orellas ao lobo. Sabe vostede que foi así. Esa foi a cadencia dos feitos. E como dixemos o pasado xoves, non abonda. É moito o que fica aínda por cumprir. E non lles estamos pedindo, insisto, que poñan en práctica o programa do BNG. O que estamos pedindo é que cumpran o que o PSOE e o BNG acordaron, os compromisos que vostedes asinaron. A señora Inés Rei perdeu a nosa confianza, por iso vai ter o noso voto en contra. Se quere recuperala, só ten que facer dúas cousas. Só ten que facer dúas cousas. Cumprir e poñer en práctica o que o PSOE e o BNG acordaron e cambiar o xeito de gobernar. Deixar de gobernar como se tivese maioría absoluta. Gobernar con transparencia, desde a humildade, o diálogo e a procura de acordo. Así de sinxelo. Moitas grazas.
Moitas grazas, señor Jorquera. Turno de peche para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como hoy estamos también hablando de cine, yo decía que cualquier parecido con la realidad era pura coincidencia. Desde luego, después de haber escuchado tanto la intervención del señor Laje como del señor Jorquera, no cabe duda que si nos presentáramos unos premios de cine que están tan de moda estos días, los Goya, los Mestre Mateo, etcétera, ustedes llevarían el premio al mejor guión adaptado. No, lo tengo muy claro que este guión ya estaba escrito, que están ustedes adaptándose a una nueva situación, que quieren manifestar que están en contra de, para que todo quede igual, o mejor dicho, para que todo quede peor. Y dicho esto, esto no es algo improvisado. Yo creo que esto está hablado entre ustedes, está puesta en escena, y a mí me gustaría que ya se nos diera un premio cinematográfico que fuera al mejor guión original. No cabe duda que ese guión original supondría que se aprobara después de esta falta de confianza que tienen los grupos municipales a la alcaldesa, que se iniciara el proceso de una moción de censura. Porque sí hay alternativa, señor Laje, sí hay alternativa. Incluso usted lo reconoció el otro día, cuando hablaba que en los presupuestos de este año había muchas de las iniciativas que presentó el año pasado el Partido Popular. Lo dijo usted expresamente. Y sí hay alternativa cuando el Grupo Popular a los presupuestos ha presentado una enmienda que lógicamente ustedes no han aprobado. ¿Pero dónde nos encontramos? Pues en el mismo lugar de siempre. Señores del bloque, yo creo que ustedes tienen que hacer una buena reflexión. Yo le estaba escuchando a usted y a mí esto me parecía más la moción de censura al gobierno de Carlos Negreira que la cuestión de confianza a la señora alcaldesa. Porque se pasó usted medio discurso hablando de la época que gobernó Carlos Negreira. Por cierto, gobierno del que yo estoy orgulloso y del cual participé. Pero dicho esto, este no es el momento es otro. Y mire, yo le voy a decir a ustedes una cosa. Yo no sé si usted confía en que la alcaldesa haya un cambio. Usted terminaba que todo era muy fácil, que esa alcaldesa tenía que ser consciente que no tenía mayoría absoluta, que bajara de esa soberbia a los que nos tienen acostumbrados a la hora de hablar de los temas de la ciudad y también, por supuesto, que cumpliera sus acuerdos. Le voy a decir la diferencia entre la alcaldesa y yo. Yo soy una persona de palabra, de apretón de mano, que si firmo un convenio no solo me obliga jurídicamente, también me obliga moralmente. Entonces, seguramente entre usted y yo, y escuchándole, que coincidimos mucho en las críticas que hemos hecho a este gobierno municipal, pero también coincidimos mucho en lo que queremos para esta ciudad, podríamos llegar a un acuerdo. Yo sé que eso no es posible. Yo sé que esta moción de censura no es posible. A usted no se lo permiten muchos condicionantes. Pero si pusiera usted por encima los intereses de la ciudad, a la ideología, después de todo lo que ha dicho en el otro pleno y en este pleno, los que seríamos beneficiados serían los coruñeses y las coruñesas y la ciudad. Pero le voy a decir usted lo que va a hacer, que aún es mucho peor de lo que había antes. Usted ha permitido, al no aprobar nuestra enmienda, porque pudo aprobar nuestra enmienda, al no presentar usted ninguna enmienda a los presupuestos, permite que se aprueben los presupuestos exclusivos de mi rey y que se cambien las bases de ejecución. ¿Sabe usted lo que está haciendo en estos momentos? Ese poder de influencia que tenía se pierde. Ahora, las partidas presupuestarias pueden cambiarse de capítulos de un lado a otro sin pasar por el Pleno, sin que haya modificativos de crédito, sin siquiera informar al Pleno. ¿Usted sabe lo que ha hecho no aprobando la enmienda del Partido Popular? Pues mire, crear un nuevo Godoy. En la historia de este país hay un Godoy. En la historia de este concello hay en estos momentos un nuevo Godoy, que es el señor Laje Tuñas. Con poder absoluto en ese presupuesto, que no va a tener control por parte del gobierno, del pleno municipal, y que le va a permitir cambiar de partidas de un lado a otro. Ya lo estoy viendo. Los de las casas de Franco se manifiestan. No les hago la obra, porque puede hacerlo. Y sobre todo sin conocimiento. Eso es lo que usted está consentiendo en estos momentos con su postura, que ni presenta, ni negocia usted los presupuestos con la alcaldesa, ni presenta usted una enmienda a esos presupuestos y se calla ante el cambio de las bases y ni siquiera, por supuesto, aprueba la enmienda que presentó el Partido Popular. Porque si usted es consciente de que no va a haber esa moción de censura, porque no va a aprobar, usted es consciente que se van a aprobar esos presupuestos con estas bases. Y es usted el que lo está permitiendo. Y nos queda un mes
para hablar, para sentarnos. Yo sé que es difícil, pero a lo mejor, ya le digo, nos pueden dar el premio al mejor guión original y que empezamos a escribir una nueva historia en esta ciudad. Porque sí hay alternativa de gobierno, sí que hay alternativa de gobierno, por mucho lo que diga la oposición. Que lo podemos hacer mucho mejor, que no es difícil hacerlo mucho mejor que lo que hace este gobierno. Que es un gobierno que, ya le digo, no ha ejecutado en estos últimos 5 años 300 millones de inversiones en los barrios. Es muy difícil hacerlo peor. Por supuesto que hay una alternativa, y hay una alternativa seria, que se le aseguro que si llegamos a acuerdos se cumplirán. Porque si algo también estoy consciente, que a usted y a mí, pese a las ideologías que nos separan, nos une mucho lo que es el amor a esta ciudad. Nos une mucho los intereses que tenemos en los ciudadanos y en las ciudadanas coruñesas. Nos une mucho lo que queremos que progrese esta ciudad. Pero usted sabe como yo, y es consciente, y lo tiene testado, que esto no está ocurriendo. Porque, entre otras cosas, no son capaces de cumplir el acuerdo que llegaron con ustedes. Y no son capaces de hacerlo, no porque no quieran, señor Jorquera, porque no saben gestionar. Saben hablar, eso sí. Saben dar grandes anuncios, eso sí. Saben manipular, eso sí. Saben engañar, eso sí. Con sus grandes discursos y sus grandes palabras. Pero vayamos al mundo de las realidades. Y en el mundo de las realidades sabemos cuál es. Esto de hoy que estamos viendo y lo que nos viene no deja de ser una película. Una mala película donde al final ganan los malos. Y a la gente no le gusta que las películas acaben mal. Para que esta película acabe bien, para que esta ciudad progrese, para que esta ciudad haya una alternativa y para que esta ciudad prospere, es necesario un cambio de gobierno. Es necesario que otras personas ocupen el puesto de la alcaldía y lideren un discurso de ciudad. Pero un discurso de ciudad real. Un discurso de ciudad que no acabe en palabras, en buenas palabras, sino que acabe en hechos. Y la mano está en usted. Usted, la democracia, la ha puesto en una posición que decide. De usted depende que esta ciudad progrese o no. De usted depende, después de todo lo que ha dicho y ha denunciado en este pleno, que haya un cambio o no. Porque si usted, después de todo lo que ha dicho, va a permitir que siga este gobierno, usted se convierte en cómplice necesario para todas estas políticas que usted critica. Ya le digo, la pelota está en su mano. De usted depende el futuro de esta ciudad. Hágase un replanteamiento. Piense en ciudad, no piense en ideología. Piense en el futuro de todos, en un futuro mejor para todos. Porque ellos, los que gobiernan, ya sabemos cómo lo hacen. Llevamos 5 años soportándolos. Llevamos 5 años sin falta de diálogo. Llevamos 5 años sin ejecución del presupuesto. Llevamos 5 años de buenas palabras y pocos hechos. Podría ponerle ejemplos, la cuarta ronda, muchos más. La ESIA, muchos más. Muchas promesas incumplidas. Y usted va a apoyar todo esto. Por eso le digo, sentémonos, hablemos, porque hay una alternativa mucho mejor para el futuro de esta ciudad, pero sobre todo para los coruñeses y las coruñesas. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno de peche para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, creo que antes decía que había unha oportunidade e se o goberno tiña previsto pasarse 2 anos a golpe de cuestión de confianza, señor Jorquera, xa lle manifesto aquí que a disposición do goberno, como dixen na miña primeira intervención, é a que volvamos á mesa de diálogo e a seguir sacando acordos para diante para completar o 100% dos compromisos que temos establecidos entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Agardo que sexa posible. Solo facerlles un matiz de carácter legal. Pode haber 2 cuestións de confianza no mandato, o cal non quere decir que as vai a haber, que esa é unha prerrogativa da alcaldesa. No último ano non é posible. O desexo deste goberno é que os orzamentos do 2026 poidan ser negociados e agardamos que se den condicións para que poidamos abrir a negociación co BNG, o que non foi posible desta volta. Polo tanto, ese é o desexo que ten este goberno. Alguén nos achaca
como crítica, que planifiquemos económicamente o Concello para o 25 e anos sucesivos. Eu o que supoñía é que o normal sería criticar que non houbera planificación, non criticar que haxa planificación. Pero bueno, en fin, non o digo por vostede, señor Jorquera. Señor Lorenzo, se na primeira intervención súa quedou en evidencia que non había alternativa, na segunda o que quedou en evidencia é que o que queren non é debatir unha cuestión de confianza, queren facerlle unha moción de censura ao BNG, pero o BNG está na oposición. Digamos que, recórdame aquilo de cando vostede estaba con el papelito, e agora tamén está la enmienda, pero de verdade que vostede cree que la enmienda ten algo que ver ca preocupación dos coruñeses e das coruñesas? A verdade é que me chama moito a atención. Non me chama a atención que intenten achuchar ao BNG, intenten facerlle unha moción de censura ao señor Jorquera, que é o que dedicou os seus esforzos. Polo medio, quixo a ver se salía un guión original. Se a levar o premio ao Goya, xa sería tal. Pero bueno, a pregunta é, señor Lorenzo, vostede que someteu no anterior pleno ao señor Jorquera unha serie de preguntas, como, por exemplo, se iba a deixar de votar a favor dun crédito a prol dos barrios. Imagino que vostede, por suposto, votará a favor. Se yo pregunto ao señor Jorquera, é que vostede vai a votar a favor, non? Vostede, na súa intervención, dixo algo que é absolutamente contradictorio, porque sempre dicen que non dialogamos con vostedes. Claro que tomamos nota. Un bo exemplo de que este goberno dialoga de forma permanente é que o 95% das cuestións que viñeron a este pleno neste mandato foron aprobadas. E o goberno non ten maioría absoluta. Chegaría a un acordo con alguén. Por certo, máis da metade dos asuntos deste pleno saíron adiante por unanimidade. Polo tanto, ao millor queren que trascenda algo de ruído, pero a realidade é que traballamos e escoitamos. E máis, vostede dixo que algunhas das súas propostas estaban recollidas no orzamento. Eu dígolle, é certo. Se están recollidas no orzamento, por que non votan a favor? Se vostedes consideran que é toda unha escenificación, bueno, non sei, chaman de escenificación, teatrillo, do cal vostedes forman parte. Porque quero que non se despisten, e recórdolles que aquí se presentou un orzamento. E aínda non foron capaces de decir hoxe por que están en contra de que se invistan 6 millóns de euros en instalacións deportivas. Non están a favor de que se fagan pistas multideporte nos barrios da nosa cidade. Pois os orzamentos son para eso. Están en contra dunha partida de 8 millóns de euros para mellorar e ampliar os parques infantís. Non o sei. Están en contra do primeiro plan de barrios que na súa primeira fase contempla 53,7 millóns de euros ampliables entre abril do 25 e abril do 27. Están en contra da intermodal, do novo CHOAC ou do proxecto da Coruña Marítima, da nova fachada marítima. Están en contra de ampliar os parques da nosa cidade. Están en contra da renovación do Parque de Santa Margarita. En contra de que están? Están en contra de vostedes mesmos. E o que lles gustaría é ocupar a cadeira da señora alcaldesa. Pero, cal é a alternativa? Frente a Inés Rei non hai alternativa e isto queda en evidencia hoxe neste pleno. Pero vamos a falar cun pouco máis de profundidade antes de rematar. Señor Lorenzo, falábase aquí primeiro da primeira modernización e da segunda modernización. Este goberno chega no 2019 da man de Inés Rei e asume unha cidade que levaba 8 anos parada. Da intermodal falábase moito nos periódicos, pero non había nada. Da ampliación de Alfonso Molina hai 25 anos de páxinas de periódicos con anuncios, incluídos o do goberno que vostede formou parte. Pero feitos, ningún. Por certo, do tren a Punta Langosteira había moitas reclamacións, pero feitos, ningún. Dende que Inés Rei é alcaldesa, tomáronse decisións tan relevantes que fan que hoxe a cidade medre en población, sexa un referente cultural e turístico, volva
a xente a mirar para a Coruña, a ser o faro de modernidade que conseguiu nesa primeira modernización. Temos que estar orgullosos da cidade. Señor Lorenzo, foi Inés Rei, a nosa alcaldesa, a que sentou a todas as administracións 20 anos despois para que estemos a falar da maior transformación que vai a ter a cidade na fachada marítima. Iso é liderazgo, iso é coller unha cidade parada e poñela a andar. Por certo, conxuntamente ca iniciativa privada, cas asociacións de veciños, co tecido económico e empresarial, con moitos colectivos, falando, dialogando e acordando. Ou como se fai senón? Se fosen mínimamente rigurosos nas súas críticas, serían capaces de recoñecer que unha cidade na que non había acordo, nin consenso, ni diálogo, nin se falaba con ninguén, pasou a ser unha cidade na que ven o presidente da Xunta e fala ben da alcaldesa, ven o presidente do Goberno de España e fala ben da alcaldesa. E iso non é ni máis ni menos porque hai un traballo detrás. Cando vostedes se ríen da planificación e do traballo, o que están é doentes porque unha cidade que estaba parada hoxe ten pulso e ten ao frente un goberno e unha alcaldesa que lle poñen un rumbo. Remato. Hai un modelo de cidade e enfrente o que hai son críticas administrativas. O mellor exemplo de que vostedes non están no que lle preocupa aos cidadáns é que máis do 80% do tempo do debate de orzamentos e deste debate pasaron falando dunha cousa que se chama bases de execución, que estou seguro que o 99% dos cidadáns non sabe o que é, nin máis nin menos que intentar facer máis áxiles as tramitacións, que haxa algo menos de burocracia e, desde logo, que poidamos xestionar millor. Ningunha autocomplacencia. Somos moi autocríticos con nós mesmos. Nos gustaría facer máis. Pero recórdolle, señor Lorenzo, que en toda a historia democrática, as dúas veces, os 2 anos que máis invirteu nesta cidade foi no 23 e no 24. Así que tuveron unha oportunidade, que é rectificar. E hoxe van, polo seu capricho, a facer que os coruñeses teñan que esperar 1 mes e medio para que os orzamentos entren en vigor. Porque se están vostedes de acordo en que non se van a poñer de acordo, por que non votan a favor dos orzamentos ou, alo menos, non lle poñen trabas e permiten que se aproben? Non, aí é onde poñen por diante o seu interés partidario e onde nos poñemos por diante o interese da cidade. Era moito máis cómodo que a alcaldesa non se sometese a unha cuestión de confianza. Era máis cómodo para ela. Pero a cidade, con estes orzamentos, aproba o 25, albisca o 26 e encara o 27. Mentres vostedes solo aspiran a cuanto peor mejor. Son 2 modelos diferentes. Seguramente por eso gobernaron 4 anos e o Partido Socialista gobernou dende o ano 83 a maior parte do tempo. Uns pensamos na cidade, outros pensan a ver como fastidiar a un goberno. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje, moitas grazas a todos os grupos por este debate tan interesante e quero rematar o pleno falando da cidade, que é o que nos trae aquí, dunha cidade, a Coruña, que é de luces longas, algunha moi simbólica, ata forma parte do patrimonio da humanidade, e creo que é un bon momento para que o pleno actúe con elas postas, porque a nosa obriga é a de continuar avanzando, mantendo esa comunión cunha cidade que efectivamente, sí, está vivindo a súa segunda gran modernización da man novamente dun goberno progresista. Son moitos os retos que temos por diante frente aos cales non nos podemos permitir o luxo do descanso. Volvo, por exemplo, á cuestión da vivenda, onde se están dando pasos firmes, tanto na construción de vivendas de protección como na regulación dos pisos turísticos, na cesión de solo municipal para vivendas en alugueiro social ou con esa petición á Xunta de Galicia para que se declare zona tensionada. Porque esta fase de proxección que atravesa a cidade precisa de todos, precisa de manter as políticas que están funcionando e, ademais, afrontar os novos desafíos que temos por diante. Por iso,
sometemos as contas ao Pleno mediante esta fórmula, xa o dixen ao principio, calquera proceso paga a pena si é para que esta cidade siga avanzando. E os orzamentos que se presentan para o ano 2025 son precisamente outro paso adiante a favor da cidade. Hai unha aposta clarísima polas políticas de barrio, porque, miren, non son os orzamentos de Inés Rei, son os orzamentos de Monte Alto, Durmideiras, Pescaría, Orzán e a Cidade Bella. Son os orzamentos de Riazor, de Labañou, dos Rosales, de Bisma, do Ensanche e da Falperra. Son os orzamentos de Santa Margarita, dos Mallos, da Sagrada Familia e de Bioño. Son os orzamentos del Viña, de Monelos, do Barrio das Flores, da Agra do Orzán, do Ventorrillo, da Silva, da Grela e de Bens. Son os orzamentos do Martinete, do Birloque, de Someso, de Mesoiro, de Feáns, de Novo Mesoiro. Os orzamentos da Gaiteira, das Xubias, de Catro Camiños, do Castrillón e dos Castros. Os orzamentos de Mato Grande, de Xuxán, do Castro del Viña, da Zapateira, de Irís, de Palavea e de Pedralonga. Son os orzamentos dos barrios. Porque son unha prioridade para o Goberno, efectivamente, porque os pisamos continuamente, aínda que hai que nos este permanentemente acusando do contrario, porque considera que solamente existe aquilo do que hai foto. Bueno, cada un coas súas teimas. Cousa que tampouco me sorprende. Tampouco me sorprende de quen únicamente se preocupa dos barrios cando está na oposición, non cando goberna con competencias para exercela, ou que cando gobernou o primeiro que fixo foi quitar as delegacións de servizos sociais dos barrios en medio dunha grave crise económica. Algún que está aquí sentado algo lle sonará desto. Pero nós somos diferentes, non escapamos nin dos problemas, nin do traballo na procura de solucións. E, por suposto, claro que defendemos estes orzamentos e acreditamos nestes orzamentos, porque manteñen a impronta dunha urbe máis verde, máis sostible, máis peonil, con máis espazos públicos de calidade, con máis bici Coruña, que apostan por unha intensa actividade cultural e deportiva que, por certo, causa sensación en toda España, e tamén polos grandes asuntos de cidade. Aí está a ESIA. E aí está o Mundial 2030, logros deste goberno que demostran que a Coruña recuperou esa condición de capital social, económica e cultural de Galicia e do Estado. Logros que de non terse obtido non quero nin pensar o que se diría neste pleno, pero que aí están. E non o fixemos solos. A ESIA ou a Cidade das TIC son proxectos que facemos da man do noso tecido empresarial e da nosa universidade, porque así traballamos. Así é a nosa forma de traballar, dialogando, cooperando e xuntándonos con todos para avanzar. Pero o facemos porque este goberno confía na cidade. Confiamos na cidade, por iso sí se desatascaron todos eses desafíos que levaban anos paralizados. Xa o falou o voceiro, pero quero recordalo. Langosteira, fachada marítima intermodal, Alfonso Molina, Novo Chuac. Cando eu cheguei á alcaldía hai 6 anos e me sentei nesa mesa que está aí a outro lado do pasillo, non había absolutamente nada sobre estes temas na mesa. Hemeroteca, moita. Pero avances, nada. Nin sequera dos tempos nos que o mesmo partido gobernaba todas as institucións. Pero eu pensei na cidade e pensei que había que desatascar e que había que avanzar e que había que sentarse con todas as administracións. Daba igual quen as gobernara. Aos coruñeses dáballes igual quen as gobernara. A obriga que tiñamos era dialogar dende a amabilidade, pero con firmeza, para conseguir que hoxe estea todo en marcha. E algunhas xa completadas, como é o saneamento da ría do Burgo, e outras en proceso, como é a cuarta rolda. E en todos estes casos, evidentemente, participaron outras administracións, tanto a autonómica como a central, pero é evidente que sin o impulso do Concello tería sido imposible. Polo tanto, o noso papel é decisivo. Así que hoxe, o que terán que explicar
é por que votan en contra da fachada marítima, por que votan en contra dos accesos ao CHUAC, porque mentras nós estamos traballando e dialogando con outras administraciones para avanzar no proxecto da Coruña Marítima, mentras dialogamos e traballamos para que a cidade tenga o mellor hospital cos mellores accesos, vostedes votan en contra. Nos imos seguir facendo que a cidade avance. O seguiremos facendo dende a man tendida ao diálogo, sempre. Porque xa dixen que nos debemos aos coruñeses eses que merecen atopar no Concello un faro de luces longas, non un vehículo parado e que só vai cara atrás. Tampouco merece a nosa personalidade cidadá, a nosa forte personalidade cidadá, que algúns intenten importar aquí esta estrategia madrileña de crispación artificial e permanente. Miren, a Coruña é un suxeito político propio, sempre o demostrou así e merece un respeto. Contra esas visións apocalípticas nós lle temos respeto. E por eso defendemos neste pleno que a Coruña siga cara adiante. Porque a Coruña, efectivamente, hai que querela, hai que amala e hai que entendela. E, sobre todo, quen quere e ama, respeta. Respeta unha Coruña que son moitas Coruñas. A Coruña é a xente do mar e a xente do interior que veu aquí hai moitos anos na búsqueda dun futuro mellor. E esa Coruña acolledora que mesmo lle dá a quen ten 8 apelidos coruñeses que a quen cruzou o Atlántico para buscar aquí unha esperanza de vida e criar os seus fillos. A Coruña é unha cidade que vibra cun concerto en galego na praia de Riazor e que acude masivamente a exposicións internacionais de fotografía. A Coruña son os bailes dos maiores nos centros cívicos. Todas as tardes da semana, e a Coruña tamén son os rapaces que van a Metrosidero porque agora sí teñen alternativas de ocio. A Coruña son os placeiros e placeiras dos nosos mercados e tamén os investigadores e investigadoras do CITIC. A Coruña é coñecemento, son os museos científicos e as bibliotecas. A Coruña é a cidade de Venceslao e Madariaga e tamén a de Manolo Rivas. É a Coruña de Luisa Villalta, de Yolanda Castaño e de Emilia Pardo Bazán. É a Coruña onde naceron as Irmandades da Fala e onde ten a súa sede a Real Academia Galega. É esa Coruña que coida e respeta a súa historia porque cree no seu futuro. É a Coruña a que ten o Concello onde ondeou por primeira vez a bandeira galega. É esa Coruña de Isabel Zendal e de Amparo Alonso. A Coruña que disfruta nas lumeiradas, nos barrios en San Xoán e tamén a dos choqueiros de Monte Alto. É unha Coruña creativa, é a Coruña de Picasso e é a Coruña de Peteiro. É a Coruña de Dúas Marías, Casares e Pujalte. É a Coruña de Sito Sedes, é a Coruña de Xoel López. É esa Coruña na que todos e cada un de nós nos podemos sentir representados, acollidos e que, polo tanto, merece que sigamos traballando por ela. Eu confío na cidade, quero a esta cidade e a respeto. Unha cidade con luces longas que se dirixe cara ao alto, que quere seguir avanzando. En ese avance, o Goberno municipal e esta alcaldesa continuarán acompañándoa. Moitísimas grazas por este pleno. Pasamos xa a votación. Señor secretario. De conformidade co disposto no artigo 197 bis da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, a votación efectuarase mediante o sistema nominal de chamamento público a todos os concelleiros por orden alfabético. Por lo tanto, farei o chamamento e terán que manifestar o seu voto a favor, o voto en contra ou a súa abstención. Amado de la Fuente, don José Ramón. Perdón. Non fai falta que se levanten, o que sí, acendan o micro para que conste na grabación a votación. Podemos volver a empezar. Gracias. Amado de la Fuente, don José Ramón. Borrego Vázquez, Juan... Non funciona? Bueno. Borrego Vázquez, don Juan Ignacio. A favor.
Dona Nereida María Canosa Domínguez. A favor. Don Gonzalo Enrique Castro Prado. A favor. Dona Susana Catalán Morcillo. En contra. Don Roberto Luis Coira Andrade. Don Antonio Deus Álvarez. En contra. Don Francisco Diniz Díaz Gallego. A favor. Dona Noemí Díaz Vázquez. A favor. Dona María Jesús Fariñas Sandón. En contra. Don Roberto García Fernández. En contra. Don Francisco Xesús Jorquera Caselas. En contra. Don José Manuel Laje Tuñas. A favor. Dona Rosalía López Sánchez. En contra. Don Miguel Lorenzo Torres. En contra. Don Gonzalo Mora do Campo. En contra. Dona Eudosia María Neira Fernández. A favor. Dona Carmen María No Varela. En contra. Dona Montserrat Paz Romero. A favor. Dona María Mercedes Queixas Zas. En contra. Doña Inés Rey García. A favor. Don Roberto Rodríguez Martínez. En contra. Don Carlos San Claudio Yáñez. En contra. Dona Diana María Sobral Cabanas. A favor. Don David José Soto Díaz. Don Manuel José Vázquez Martínez. Dona Avia Beira González. En contra. Ben, atendendo ao resultado da votación, queda rexeitado o único punto da orde do día. Remata aquí este pleno extraordinario. Moitísimas grazas, que teñan bo día.